rapaces pequenos por aquí a inspeccionar isto e nos contaban que había unha leyenda que aquí había unha moura que era moi peligroso vir aquí porque facía cousas de encantamento e nos viñamos aquí e mirábamos ese buratiño que antes cando non había eucalipto se miraba toda a ría de Vigo, parte de Vigo, facíamos lume aquí porque aquí parece que era o sitio máis idóneo para facer lume, que era a lareira, depois de aquí hai unha salilla máis aí adentro que nós dicíamos que aquela que era a cama da moura, onde dormía a moura, porque tiña unha pedriña aí que parecía unha almofada, e nós, bueno, dicíanos así os rapaces máis grandes, e nós éramos pequenos e queríamos, non sei, se, claro, iso posiblemente fora unha lenda, porque non se sabe exactamente a historia que tiña, pero sí, de toda maneira era unha referencia da Casa da Moura, foi unha referencia toda a vida na historia da Ponte Sampaio. Aquí de arriba se ve todo o trazado do camiño portugués, vindo de Vigo para arriba, que podía ser onde estaba a perloca marítima, que pasaba pola Ponte Sampaio, se mira perfectamente a parte baixa por onde recorría. Tiñamos ou temos un humedal moi bonito, cunha vegetación exuberante. É unha especie de lagoa onde casi non se podía entrar, entonces ten un montón de historias, pero ten a historia da moura, de todos os sitios, que se hai unha moura cos cabelos dourados, que se ten un gran tesouro enterrado, hai moitas historias sobre eso, contábase do clásico agricultor que pasou por ali, saliu a moura, enterrábase o carro sempre, aquilo casi non se podía pasar, está virxen debido a eso, que o carro non podía. Entón enterrábase o carro, apareceu a moura, e díxolle que si axudoulle a pasar a lagoa, e entonces ele agradecíolle a axuda, e díxolle que como a vaca iba a ter 2 becerriños, que lle truxera un deles. E efectivamente a becerra dou un becerro precioso, unha becerriña flaca e mal configurada. Entón, el aproveitou a máis flaca das dúas, e alá lle levou a moura e lle deixou na lagoa. E como estas hai mil historias, claro, naturalmente. Casi todos estes sitios teñen unha historia. Sempre ao redor destes lugares, así un pouco intransitables, un pouco así solitarios, aunque están moi cerca dos núcleos, pero pasábase pouco nel, pois hai certas historias. A historia do rachador está perfectamente en connotación co millo. Sempre que se falaba aos nenos do rachador, estou falando de fai 40 ou 50 anos, porque logo, coa modernidade, coa educación, coa vida nova, a historia do rachador desapareceu e xa os nenos non creen no rachador. Eu teño 78, 80 anos, vou facer, e teño que dicir que sí, creía no rachador. Efectivamente, pensaba que era certo o que dicían meus pais e os meus maiores, que había un rachador. Falamos do rachador, o rachador era un home malo, era un home que comía os nenos, traía un saco sempre moi grande, e os nenos collíaos precisamente para comelos, descuartizalos e comelos. Eso é o que se supoñía. Por eso metía tantísimo medo. Por eso os vellos te dicían para que non marcharas solo por aí, para que non marcharas da casa, e para que estuveras cerca deles sempre, non? Porque hoxe tamén é un peligro, pero daquela era incluso máis peligro andar un neno solo, non?